Aseo persoal. Necesario para sentirnos ben, cómodos e limpos. A hixiene é o proceso que fai que coidemos non só do noso aspecto, senón da nosa saúde. Lavar as mans con auga e sabón é a primeira defensa fronte aos xérmenes. Coa ducha diaria desaparecen a suor, o pó e a sucidade do exterior. Prestemos especial atención ás mans e aos pés, as ilas, ingles e zona genital. O peite e o cepillo do cabelo non deben compartirse. A limpeza da boca é fundamental para que os virus non se fixen nin se reproduzan na mucosa oral, nas glándulas salivales ou na lingua. Aconsélase que os cepillos se desinfecten e que non estean en contacto uns con outros nin se comparta a pasta de dentes. Limpar o liso permite conducirnos dun xeito saudable na sociedade na que vivimos. Polo tanto, manteñamos unha boa hixiene, tanto a nivel persoal como no noso fogar.